Ola, son Toño de Casa Codesal, xunto con meus pais, Ángel e Maripaz, xestionamos unha gandería ecolóxica de leite e dende fai 2 anos contamos coa axuda tamén de Borja Mirón. Meu avó sería a primeira xeración na que fomos donos da nosa propiedade. A partir de aí, no ano 1952, xa un dos fillos, que foi meu pai, sería a segunda xeración, non? Houve un intre no que, por cuestións familiares, tuvo que marcharse e non volveu hasta o ano 1970, xunto con el, viñen eu que tiñan aqueles intres 12 anos. Naqueles momentos a explotación realmente era unha explotación prácticamente de autoconsumo. Con ese autoconsumo e venda de pequenos excedentes, estúvose hasta prácticamente o ano 1981, no que me incorporei eu. E a partir de aí sí que foi cando se produciron os cambios máis importantes na explotación, quer decir que ao casarme con Pacita, pois decidimos modernizar un pouco a cousa e empezouse a comercializar xa a produción de leite. Hasta o ano 2019, creo que foi cando se produce a incorporación do meu fillo Toño á explotación. Contamos coa certificación do CREGA, a data de inscripción foi en abril de 2003 e comenzamos a comercialización de leite ecolóxico en abril do 2005. As vacas duran moito máis, teñen moitísimos menos problemas sanitarios, os prados tamén funcionan moito mellor. Aunque a produción sexa menor que nunha agricultura convencional, a verdade é que funciona mellor. Contar coa certificación do CREGA apórtanos primeiro ao consumidor unha garantía de que ese produto é da máxima calidade, que cumple as máis estritas normas de cuidado do medio, de cuidado dos animais, e toda a produción, non? Que cumpre con todas as normas marcadas, e a nós tamén nos garantiza o saber que estamos facendo as cousas ben, non? Que estamos indo polo bo camiño. Se amas de verdade o sistema ecolóxico, o sistema de pastoreo, o que disfrutas todos os días poder salir cojando aos prados, traballar sempre mantendo a conservación dos prados e da natureza, de todo o que nos rodea, sempre para ir mellorando, pero o máis natural posible é o máis cómodo. Como plans de futuro en sí non hai nada concreto, principalmente seguir o camiño que temos xa andado, mellorar no posible, dende logo, non? Sempre pensando principalmente no medio ambiente e nos animais e buscar tamén unha calidade de vida.